Eu. Que farías por min? Agora mesmo levaríache ao fin do mundo. Por amor. Que amor, que carallo? Porque teño fame. Veña, vamos ao Alcoa Vella. Veña, vamos, vamos. Por que hostia non me farei lesbiana, ti? Perdónoche porque me trouxestes o número 1 de tipo de baixo. Home, que esperabas? Empezamos con estos impresionantes percebes. Con moito cuidado, que non salpica a cara. Abre a boca, por si acaso. Ai, no, mira. Boa maravilla, Aquí temos os longueiróns, que se diferencian ca navalla porque teñen a súa cuncha máis reta. Estes son da praia da Langosteira, aquí en Fisterra. Estos son longueiróns e isto é unha navalla. Perdón. ¿Por qué no te callas? No. Que están moi bons, tío. Ahora imos con empanada de boniato e chimichurri e empanada de xoubas. Recórdame algo. Tá Boniato bo. e chimichurri. Imos con boqueróns, con estrachatela e tomate. Enseñalle aí. Si, bota o aceite, bota. Que faga un pouco de pilates e pa dentro. Non pensaba que me iba a gustar tanto. Puxe nos tres pa crear conflicto, e pa buchaca. Takoyaki de pulpo. Recomendo non metelo dun bocado porque ferve a boca. Está moi boa. Non avisei, quen avisa non é traidor. É jodido. Oh, que ben, que gusto, que placer. Carpaccio de picaña madurada, que ten esta pintaza. Pues mira lo que es esto. E vai haber conflito, Buah. Pues para mí un patito. Está buenísimo, tío. Buah. Oh. A mí encántame. Imos con esta lubina salvaxe de Fisterra. Mira, mira, mira como recién do fundo, mira. Soplado de por si acaso, soplado antiabrasión. ¡Cuidado! Ven do forno. ¿Ves por todas? Encántame. Queima, carallo! Están boas. Ostra! Morreu. O punto de sal, o Sabe. punto de cocción. Están moi ben feitiño, como a min. Tarta de queixo ao forno. Está tremenda, tío. E agora imos probar o flan de ovo. E como final do vídeo, levántate. Bueno, vou parir. Como última curiosidade temos esta foto de aquí, que é Stephen Hawking no 2008. E esta é a nai do propietario regalándolle un cadro do faro de Fisterra.